Somos unha fábrica de cerámica en Hunan, China. Somos profesionais en produtos cerámicos máis de 10 anos. Queres saber como facer unha cunca de cerámica no noso taller? Crea o molde. Botar a arxila no molde. Retire o molde e fixe o mango. O proceso de acristalamento. Coloque as cuncas endurecidas nun forno para o proceso de cocción. Pega o adhesivo ás cuncas de cerámica. Disparando de novo as cuncas de cerámica a 800 graus centígrados. Comprobe a calidade e a embalaxe dos produtos. É todo o progreso da produción de cuncas de cerámica. Aceptamos pedidos de OMODM. Benvido a súa consulta.